Ás veces moita xente me pregunta como descubres, como chegas a eses sitios? Bueno, moitos son lendo, outros son aportacións que me fan, que me facedes vos, non? Estes días que estou metendo unha serie de cousas curiosas, inéditas de Rubillón, foi un compañeiro, Daniel, un seguidor aquí da páxina, que me levou a sitios sorprendentes, que senón non chegarías nunca a unha boca dunha mina, etcétera, cousas destas. Oxe, toca xa cousas que descubrí bueno, leín por aí, e que despois comparto con vos. Agora viña pensando por aquí, porque hoxe é un día de unha caminata dura, un sitio non é doado chegar, e dicía eu, que curiosidade, a veces pois unha cousa moi sinxela e ten unha repercusión de pasar de 100.000 reproduccións, unha barbaridade, e a veces deixas a piel como é hoxe, non? Pero dicía eu, pero hai unha cousa que é o placer de descubrir e o placer de camiñar, non? Era eso. Ala, hai que continuar un pouquiño máis, vamos a intentar sorprendervos. Os que non coñezades o sitio que vou, logo veredes.